ustedes una linda tarde, forzando o acompañando las palabras, la música, la naturaleza, la gastronomía y también la observación astronómica. Gracias a Martín Pauli e Irene Espino, la agrupación astronómica coruñesa TIO, TEDES o VOS ESPORT, la mesa do código, anota o CEO dos premios XERAES, na que nos explica a tal paso da Estación Internacional Espacial visible hoxe durante 3 minutos. Todo é cultura. Hoxe coñeceremos as persoas gañadoras do Premio XERAES de Novela, do Premio Jules Verne de Literatura Juvenil e do Premio Berlín de Literatura Infantil 2015. Son palabras. Deprimir. Son solo palabras. Estético. Son solo palabras. Burleño. Son solo palabras. Sorprendido. Son solo palabras. Soñador. Son solo palabras. Esperanzado. Son solo palabras. Admirado. Son solo palabras. Abrañoso. Son solo palabras. Entusiasta. Son palabras. Eufórico. Son palabras. Vamos aos momentos máis esperados da tarde. A partir de agora coñeceremos os ditames dos xurados. Reunido o xurado da 16ª edición do Premio Berlín de Literatura Infantil, convocado por Edicións Xerais de Galicia na Illa de San Simón, o sábado 6 de xuño de 2015, e constituído por Alicia Borrás Anjujo, Daniel Iglesias Padrón, Daniel Andesa, Elia Pereiro Porto, Carmen Pereiro González. Esendo secretaria do mesmo con voces en voto, representación de Direcciones de Galicia, que lle fala en Alem. Acordou darlle o premio por maioría a obra titulada baixo lema Aleteo Crisalinda. Antes de abrir a pica, Celia Pereiro Porto, en nome do xurado, fará unha breve exposición sobre as razóns que levaron a dito xurado a conceder o premio a este original. Jorge. Nena e o mar consegue crear unha atmósfera única, que configura un relato único e valente, repleto de personaxes que permanecen no recordo e de imaxes que construen unha historia realista, mas con espazo para o fantástico e sen renunciar a evocación como arma. Atopar relatos tan ben construídos é o soño de calquera xurado, e que, como ben di a autora ou autor, non hai mentiras nos soños. Nena, autora é Erika Esmorís. O nome do libro, Nena e o mar. Algúns poucos.
quedaron conmigo. Sobrevivieron a la adolescencia. Raquel ainda no se inventará la adolescencia. E se reinventaron a juventud. A día de hoxe, os seus persoaxes, seus desexos e conflitos, seguen vivos, latexando, transformándose de tal xeito que é imposible discernir canto queda das historias orixinais. Son historias con capacidade de medrar infinitamente no vasindo lector. Quizáis Mena e Omar, grazas ao xurado, Alicia, Dani, Daniel, Celia, Carmen, moitas, moitas, moitas gracias. E a gran oportunidade de primeras xerais se convirta para un neno un conto que perdure e medre en él, sen límite, tal e como é o meu agradecemento a todos vos hoxe. E por último, quero facer un agradecemento persoal ao meu mozo, a Matthew Ward, que Matthew Ward, a música, que mientras eu escribía este relato sacrificou a súa guitarra, o banjo e o acordeón porque non me podía concentrar. José Manuel Mou, secretario da 7ª edición do Premio Truster de Literatura Juvenil, a que se presentaron 23 orixinais, era a Arta do Xurado. Boas tardes a todos e a todas. Reunido o xurado da 7ª edición do Premio Jules Verne de Literatura Juvenil convocado por Edicións Xerais de Galicia na Illa de San Simón o día 6 de xuño de 2015 e constituído por Icía Fernández Somme, Noemí Laje Redondo, Xesús Pena Pérez, Anxos Rial Vidal e Nicolás Teixeiro Garrido, actuando como secretario, con voces en voto, José Manuel Morpedrosa, en representación de Edicións Xerais de Galicia, acordou concederlle o premio por unanimidade a obra presentada baixo o lema Europa. Asimesmo, o xurado recomenda a publicación das obras finalistas deste certame presentadas baixo os lemas Leaena Iems e Violeta. Agora, Noemí, Dicía e Nicolás leranos un texto justificativo da decisión adoptada. Boas tardes. Arón, Xacobo, Nick, Beatriz, Óscar, Pierre e Mía son un grupo de adolescentes que despois de rematar o bacharelato deciden viaxar xuntos por Europa, de Noruega a Galicia, en Interrail. Ao longo deste periplo descubrirán a vida en liberdade e a complexidade das relacións persoais, marcadas fundamentalmente polo carácter de Xacobo, un rapaz moi inteligente, pero cunha infancia traumática, no seu dunha familia desestruturada, que en acotío inquietará o resto de rapaces e rapazas coa súa profunda reflexión sobre a existencia e o seu extraño e cambiante comportamento. Europa, a novela ganadora desta 7ª edición do Premio Jules Verne de Literatura Juvenil arranca 2 anos despois desta viaxe, cando Nico, con motivos laborais, regresa a Berlín, cidade de Noruega, con a que pasaron en el Interrail. A súa afición a coleccionar postais de Clara e Nico, de maneira fortuita, ten información que provoca un cuestionamento da súa vida actual e a necesidade de resolver as dúbidas sobre a traxeria que se envolveu a todos e todas ao seu regreso da viaxe de tren. Mais as diligencias de remarco, o ano pasado, Nico logra contactar os compañeros e compañeras de viaxe e o médico da testa de reencontro. A partir da cá, irán aflorando todos os matices que permitirán aclarar as causas da guerra cívica ou da guerra. A novela construía en base a unha arquitectura precisa, case palindrómica, na que só se lle concede a Xacobe a licenza de falar dende o pasado. Está estruturada en 3 grandes bloques, nos que se van intercalando narracións en terceira persoa que transcorren, dezanos antes, con outras en primeira persoa, de cada un dos personaxes no tempo presente. Ainda que enfiada por Nico, dende o seu comezo, Europa é unha novela que poderíamos denominar como moral, onde todos os personaxes cobran voz propia e relevancia no devir dos acontecimentos. A obra
recrea a perfección a desorientación propia da adolescencia e a melancolía que acompaña na madurez das persoas, a lembranza dos luminosos días de mocidade, dos días, como se evoca na propia novela, citando a Wordsworth de Esplendor na Erva. Pseudónimo, Europa, título Europa Express, autora é Andrea Maceiras Lafuente. Nesa liña, pois, eu sei que xerais nos últimos anos
como modo de promover a obra ganadora, pues pongo primeiro capítulo a disposición dos lectores para descargar pues, libre na súa web. Eu creo que esta vez non vai ser posible, porque agora nin ten capítulo sequera, entón... incluso, a ver a quen dúbide se se te pode chamar novela, cando se publique, pues, que... veremos que seguro que hai que morir, e obvio é unha de nosa da cor. Pero, bueno, estou seguro de que Celia Torres, con 32 anos de experiencia, pois pues, sabe atopar estrategias e recursos para que agora se difunda. Sabia nova a que nos vai proporcionar a continuidade no nosso filme do Partido.